por que falo eu galego? Lingua proletaria do meu povo. Eu falo porque sí. Porque me gusta. Porque me peta e quero. Porque me saio do fondo da alma. Porque teño raíces. Porque é a fala nai. A fala dos avós que temos mortos. Porque quero estar cos meus, coa xente miña. Fala da miña nai. Na que os anxos falan os nenos. Arpa inmortal de Rosalía. Fala nobre, fala armoniosa. Música do ceo. Expresión de un alma de amor cheo. Encanta se ríe. Conmove se chora. Armonía das ondas que bican as ribeiras. Verbo máxico. Río de irmandade. Vencello que nos xunga e nos libera. Facho que alumea a nosa eternidade. Ti non morrerás nunca. Eu falo porque sí, porque me gusta e quero. Galego, a miña lingua, a miña identidade, entre todos e para todos.